Parece ser que isto dos carneiros solamente se deu nunha serie de condicións. Deuse, sobre todo, nas cuadrillas de traballadores do ferrocarril dali. Nas zonas de ferrocarril pasaban por zonas tan esteparias, tan despobladas, tan sin nada, que o único que había era carneiros, ovellas, cabras, algún animal destos de estepa pura. E o argentino di que todo o animal que camiña pode ir ao asador, non ten problema ningún, se hai pecuña pode ir ao asador. No ano 20, 20 tantos, 24, 25, foi unha época en que houve un pequeno período de retorno de xente que estuvera na migración argentina e que viña, con unhas boas situacións económicas, dado que alá nesa época estaba ben económicamente, e moitos deles, pois, cando chegaban, se ofrecían unha carneirada aos amigos, o que debeu ser do ano 23, puñía claramente que fora un pouco por riba da fábrica do Novo ao beira do río. E fora moi controvertida políticamente, porque a esa comida xuntáronse naquel momento xente da dereita e xente da izquierda. E foi moi criticada no goberno. Que era isto de xuntarse, non sei que, tal e cual, e incluso lle comentaron de que era un chupantense, de que andaba tal, e de que algún despois facía demostracións de nadador, meténdose con eles, con algún deles. E no ano 50 empezamos a ter documentación gráfica, hai fotos de carneiradas, hai chismas, hai xente que a festa da súa casa sempre se asaba o carneiro. No ano 65, dous asadores daquela, o señor Amial, Elías Amial, e o señor Diz, Adolfo Diz, presentaran no Concello unha solicitude para empezar cun evento gastronómico na mesma feira, que era facer carneiradas, 5 ou 6 carneiros todos os domingos do verano. Pero teño entendido que fixo un señor argentino, foi o que trouxo carneiros peto pa aquí. Entonces, a raíz de aí, quedou, ano tras anos foron millorando, e foi atraendo xente. A festa, propiamente a festa, empeza despois de iniciar aquí en Santa Lucía unha festa que chamaban da Juventud, que iniciou un cura que chamaban Don José. Era destas festas que estaban moi de moda en aquel entonces, donde a Iglesia tentaba de recuperar outra vez a colaboración dos xoves e telos un pouco controlados, e ao terceiro ano o alcalde daquel entonces, do Laurentino Castro, en vista de que todos os concellos de por aquí ao redor estaban intentando de facer algunha festa gastronómica, porque eran as que tiñan un pouquiño de polo, de tal, ocorreuse a idea de que Moraña, a gastronomía que imperaba era do carneiro, entonces empezouse a facer a festa do carneiro este. Intentamos facer un pouco de todo para que a xente poida asistir ao que lle gusta, a facer o que lle gusta. Tuvemos a Ruta dos Pinchos o viernes e o sábado, un éxito, a verdade a xente portouse moi ben, os locales quedaron moi contentos, a afluencia de xente. E continuamos toda a semana, tuvemos baloncesto este fin de semana, temos obras de teatro, ahora seguimos esta semana, temos unha exposición montada na Casa da Cultura, e seguimos con obras de teatro, temos a Carreira do Carneiro, o próximo 19, que tamén coincide aquí ca patrona, que é a Santa Xusta. Temos un festival folclórico tamén. Bueno, a Peña Espetados nace no ano 2008, a verdade que somos un grupo de amigos que xa levamos toda a vida xuntos aquí en Moraña e tal, e bueno, a partir dese ano decidimos un poquinho organizarnos, simplemente con dos objetivos, dar un pouco máis de decor e un pouco máis de visibilidade á festa, non? Un exemplo é, por exemplo, o sábado da tarde, sempre un día así queda moi baleiro, prácticamente non hai animación na rúa, non hai absolutamente nada, entón nós desde hai 4 anos pois organizamos unha especie de rondalla. Por exemplo, este ano temos a actuación de Merchi, e a ver, habrá quen lle guste, que aínda que non está ahora no seu punto máis alto, habrá quen siga admirando, quen a sigue, e habrá outros que non. A ver, a edad do pop español igual, hai xente da edad, ponte entre 40 e 50, máis ou menos, que para eles é unha maravilla, e xuventud que vai de 20 para baixo, que non, a mellor algún nos coñecen. Entón, tens que xogar un pouco, sabes que a gusto de todos nunca podes ter, porque é imposible. E aparte, o custo económico tamén fai moito.
o tópico de sempre, o de fora é mellor que o de dentro e custanos moito menos pagarlle 20.000 euros a unha estrela de salida da televisión, de Telecinco ou a un triunfito, que pagarlle 1.000, 2.000, 3.000, 5.000 euros pois a un grupo, unha banda, un cantante galego. Pero nos dípticos aparece as actuacións do sábado, moi grandes, Merche, etcétera, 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 e o domingo, aí despois da comida, aparece en pequeniño e despois da comida actuará Roi Casal. Roi Casal non é un calquera na música galega. Roi Casal actuou con Milladoiro, é un artista recoñecido internacionalmente, non só por ser fillo de quen é, senón pola súa trayectoria. O Carne e Rock estaba moi ben para a juventud, eu non digo que non, evidentemente, pero aquí hai máis que a juventud, hai xente maior, entonces tens que traer un pouco para todos, tens que intentar atraer a todo tipo de xente, non só un día, unha noite, a xuventud, tens que traer para todos. Sí que é certo que a primeira decisión que tomou o Partido Popular, nada máis chegar ao goberno hai 4 anos, foi eliminar o Carne e Rock, a edición de rock que se facía no Carne e Espeto, onde había varios anos. Cal foi a explicación que deron sempre? A única explicación que deron é que había que traer música para todo o mundo. A alternativa que ofreceu, pois, é traer así igual a xente como Karina, que, co meu respeto, si era unha muller moi entrañable, pero, bueno, eu teño moitas dúbidas de que sexa iso que é a música para todo o mundo, non? Esta foi unha festa moi popular, foi unha festa onde a xuventude de Moraña traballaba, montaba o toldo de vida, se encargábase eles de todo, pedían polo pueblo, facían todo o que tiña que facer, é dicir, encargábase de todo, e era unha festa tremendamente de vivencia, é dicir, a xuventude estaba todo o día, os 3 días de festa, metida detrás do toldo, pendientes das mesas, pendientes de tal cual, había unha vivencia da festa tremenda, e tan pronto eso pasou a mans do Concello, eso diluxe, e entonces hoxe en día vemos de espectadores puramente, dicir, xa non estás metido na festa, ves a disfrutala, ves a tal, pero non estás metido. Escoitas moito a xente, se queixan de algo, bueno, pois tratas de melloralo. A día de hoxe, nos, tanto como as peñas como o resto dos veciños, pois sabemos o cartá das festas, sabemos as festas 15 días antes, co tecido asociativo que hai en Moraña e bueno, tamén co tecido das peñas que hai, non só xa somos 170 persoas este ano, por exemplo, pois dá un pouco de mágoa que non poidamos participar un poquinho máis, que non poidamos axudar un poquinho máis. Esta festa, ao final, é unha festa de todo o mundo. Pois para falarche de custe, para iso terías que falar ca jefa, terías que falar con Luisa para que ela che dixera unha cifra concreta. Eu aí... Como veciños, non o sabemos, non hai información, digamos, directa a respecto diso, non hai... Isto non se colga na página web do Concello, non se explica públicamente. O que sabemos é que fai un par de anos se pasaron 25.000 euros do presupostado e o ano pasado, bueno, pois foi un pouco presupostado. Que é o presupostado? Sabemos que hai 2 partidas destinadas para festas, unha xeral para festas, 40.000 euros aproximadamente, e outra que é o canon do encoro, destinado tamén ao Concello de Moraña, que é sobre uns 120.000, 124.000 euros.